Alumnas. As alumnas é unha obra teatral de Paula Carballeira que narra o reencontro en 1970 de Elvira Fontao e Rosa Lires, dúas antigas amigas da pedagoga galega María Barbeito. A través das súas lembranzas e correspondencia, a peza reflexiona sobre o impacto da represión franquista na educación, especialmente na das mulleres, e homenaxea o modelo de escola laica e igualitaria da Segunda República que foi truncado pola ditadura. Paula Carballeira é unha escritora, actriz e narradora oral galega. Desde 1994 dedícase profesionalmente á narración oral e forma parte da compañía teatral desde 1996. A súa ampla traxectoria inclúe obras de narrativa, teatro, poesía e ensaio, moitas delas premiadas, traducidas a varios idiomas. No 2023 foi galardoada co Premio Nacional de Literatura Dramática pola súa obra As alumnas. Se che gusta o teatro que te fai pensar e sentir, esta obra é para ti.